Portamérica, Vive Nigrán, Sinsal, Atlantic Fest, Son Rías Baixas, Revenidas e o Marisquiño. Eses son os festivais que se celebrarán durante o verán nas Rías Baixas. Sete eventos coa mellor música nacional e internacional e que se desenvolverán nos mellores espazos posibles. Cando alguén ven a un festival, desfruta da mellor música, o fai nos mellores espacios e rodeada da mellor xente. Pero eso é todo? Non, eso non é todo. Tamén hai unha gastronomía moi rica que se basea no mellor produto, tanto do interior como da costa. Así que a xente, cando ven aos festivais, pois se sumerxe nun mundo de experiencias, nun mundo de emocións, nun mundo de sensacións. No acto de presentación estiveron os promotores dos festivais, quenes destacaron a importancia de colaborar para que todos estes eventos musicais sexan un éxito. Entre todos, juntándonos y juntando nuestras diferencias, hacemos que estamos promocionando, digamos que un tejido más amplio, ¿no? Una zona más amplia y haciendo como una programación que todo el mundo puede escoger a los que ir, ir a todos o incluso complementarse en un mismo fin de semana, como coincide el Sinsal y nosotros, que somos el mismo fin de semana, pero son acciones complementarias. Puedes ir, pues, el viernes al suyo, el sábado al mío o al revés, y yo creo que todos contribuimos, ¿no?, a la mejora y a la calidad de estos eventos. Os festivais ao final somos un escaparate para todo o que acontece neste caso nas Rías Baixas, non? Porque, bueno, pois facemos música, hai gastronomía, hai diferentes sectores productivos que son os encargados de facer posible un festival, non? Non só son os artistas, senón para facer os artistas pois traballamos con aerolíneas, hotéis, restauración, bueno, xente de montaxe, moitísimos sectores productivos que son os que fan posible que ao final desemboque en un evento pois como que queredades de ver aí, non? Os festivais Rías Baixas 2019 promoveránse este ano co #FameDeFestivais, co obxectivo de seguir espertando a fame de experiencias en toda a provincia.